Que me están dicindo, xa que te temos por aquí, estáme comunicando, espera un momento, que me din que cazastes un vacamulo. Espera un momento, que é un vacamulo, Senén? Bueno, hoxe vacamulo non, son semi-vacamulos, non? Semi. Pero, bueno, matamos matamos dous bichiños, dous machos bonitos de 100 kilos, e matamos dúas porcas, unha mañá e outra hora da tarde, no gancho da tarde. A verdade é que había un temporal de auga tremendo, bueno, o resultado estuvo bastante ben, o día de porquería que fixo, que hai un temporal de auga tremendo. O vacamulo é un animal que nos denominamos aquí na Ribeira Sacra, porque aquí teñen un refuxio moi grande os animais, hai zonas inaccesibles no cañón, donde eles viven desenrólanse, collen un peso excepcional, porque teñen moito alimento, hai moito castaño, moito souto de castaña que quedou a monte, quedou a ermo, e despois teñen o tema do gimnasio, porque claro, nestes ladeiróns, eles teñen que moverse por aí, entón botan uns corpos entre a castaña e o ejercicio que fan, pois son como Rambo e Schwarzenegger, o sea, son animales que chegan a pesar 160, 180 kilos, animales descomunales. Entonces, pues, a xente que viña de fora, a invitados que traía a mellor de Madrid ou de Sevilla, que viñan a cazar, acostumbrados a matar uns jabalís máis pequenotes, chegan aquí e decía un, hostia, é como unha vaca, e outro, hostia, é como un mulo, entón decía, pues, vaca mulo. Oiche, Senén. A verdad, que se fixo viral, que por toda España. Normal, porque parecen aí porcos bravos, dende logo con serio problema de sobrepeso. Claro, últimamente vemos en moitos porcos bravos polas zonas urbanas, non sei se estos semi-vacamulos, como ti dis, tamén se achegan ás cidades ou son máis de monte. Sí, de feito pasei un vídeo a Andrea, non sei se o tedes aí no programa. Vímolo. Vístelo? Pois é un vídeo tomado no barrio de Eiroa, vamos, un barrio periférico de Ourense, pero está no medio das casas. Un colega meu traballa no hospital, un colega meu, Iván, das ambulancias, pois sacou o vídeo e mandoume, dice, mira, vaya burros, e a verdade que era un ejemplar, ese sí era un vacamulo, un ejemplar de 140, 160 kilos, sí, correcto. Ese non era semi, era enteiro. Bueno, Senén, oiches. Dime. Encantoume o do gimnasio da Ribeira Sacra. Creo que para a declaración da Ribeira Sacra como patrimonio da humanidade pode ser moi bon lema. Senén, moitísimas grazas por estar hoxe aquí connosco, vale? A vos, unha aperta forte. Gracias.